Moi bons días. Comezamos a primeira das retransmisións, a primeira da conexión da primeira carreira, da primeira fin de semana do Campeonato Galego de Montaña. Un campeonato que arranca este ano en Taboada, a 11ª subida a Taboada, que tras pechar o campeonato do ano pasado, abre este apenas 6 meses de diferencia, apenas 6 meses para que a organización traballara arreo de xeito intenso para chegar a que todo este, como está agora, todo listo e preparado para poder comezar hoxe a partir das 3 da tarde. Están chamados os pilotos ao parque de presaída, pois para disfrutar da montaña galega, do automobilismo de montaña en Taboada. Estamos na carpa da Praza de Riazón, no centro da localidade de Taboada, pois agardando que dé comezo o briefing para os pilotos. Estas primeiras instruccións, os primeiros datos que deben coñecer sobre como vai a funcionar a proba, o que vai suceder. Tras iso, pois automáticamente xa os pilotos e os seus coches a rematar de preparar os últimos detalles. Teñen hasta as 2 para entrar en parque pechado e logo as 3, como dicía, para ir a parque de presaída. A partir das 3 e algo, baixará a caravana cara o inicio do trazado, estes 3 km 700 metros que compoñen novamente a subida a Taboada, e poderemos disfrutar destes 59 unidades inscritas nesta proba, primeira proba da montaña galega, con moitas novidades, con moitas unidades novas dentro do campeonato, que iremos descubrindo ao longo de todas as conexións que temos programadas. Podedes entrar na canle da Federación Galega de Automobilismo, aí está xa, pero logo na canle tedes as emisións que están pendentes de realizarse, e veredes como a partir das 3 temos xa programado todo o que vai suceder o día de hoxe e tamén o domingo desde cedo pola mañá, para que estedes entrados de todo o que sucede, como dicía, na primeira das probas do Campeonato Galego de Montaña. E para ir falando e ir comentando todo o que vai suceder, imos ir pasando aquí a miña dereita a algúns dos protagonistas desta proba, non só dentro dos coches pilotando para a competición, tamén traballando para que esta proba sea un éxito. E gustaría contar con Celso Cerredelo, que nos acompaña neste momento. Celso, é un placer que nos acompañes traballando nesta proba. Sí, igual que o ano pasado viña a notar aquí unha mão e axudarlle aos amigos da escudería Taboada a sacar adiante un poquinho a proba. Xefe de seguridade, traballo importante tamén. Sí, cun día co que está hoxe, pois quizá ainda máis, porque está a carretera delicada. Todos os sitios máis alá da chuvia, había agua, nieve, incluso a primeiras mañá. Sí. E se levanta un pouco de vento, como hai moito árbol por a subida, enchese a carretera de follas, e tamén pode ser complicado, porque se patina moito. Pero bueno, esperemos que vaya todo como o ano pasado, que non houve incidencias e que estemos todos aquí o domingo cando acaba a última mano. Sí, que é o mellor que podemos decir. O domingo estar aquí ás 4 da tarde festexando na ceremonia de entrega de premios. Exacto. Todos aquí, os coches enteiros, a xantiña ben, que todo fluya como ten que fluir. Este ano con novidades dentro das unidades que disputan o galego, sobre todo moito movimento por a parte de arriba, especialmente entre os carrozados. Hai ganas de correr, hai ganas de competir. Hai ganas, e aí viñeron unidades moi boas, o Porsche de Carballo, o Millet tamén é un aparato bo. Bueno, pouco a pouco vai habendo maquinaria guapa. Bueno, non estamos xa todo preparado para poder retransmitir a través da canle da Federación Galega de Automobilismo todas as mangas. Xa desde os entrenos empezaremos a informar de que pase, e nos desexamos que teñas o mínimo de traballo posible. Efectivamente, cuanto menos teña que salir, ojalá solo teña que salir detrás dos coches cando sale o último. Se é así, perfecto. Cando teña que intervir o xefe de seguridade, moito mellor. Celso, pois te desexamos iso, que solamente teñas que regresar en cada unha das mangas, podamos, como dicíamos antes, festexar o éxito da subida aquí nesta praza. Estar todos aquí o domingo e celebralo e xa está. Pois graciñas, e vamos continuar recibindo máis convidados. Mándame Antonio para aquí. Antonio Mosquera, que é un dos pilotos que vai a estar... mira, di Antonio, eu solo non me atrevo, entón decido liar a María Valde, que tamén nos acompaña, grazas aos dois por vir. No, María, este é moi liante, Bueno, hai que quererlo así xa. Proba, primeira das probas da montaña do Campeonato Galego. Había xa ganas de
de tocar coche, anda que ti xa tememos polos rally sprints, xa tememos polos rallies, xa habías quitado o gusanillo, non? Sí, pero nas subidas é a primeira. Porque había ganas, sí. María, que tal chegamos para esta tempada? Con ganas. Nerviosa, pero con ganas. Bueno, unha climatoloxía que, se miramos, recordamos o que pasaba fai 15 días, pensábamos, bueno, vai a estar de seco, vai a estar de sol, de repente esta chuvia, este frío, cambia un pouco o chip. Sí, cambia moito. O equipo de todos os xeitos, aí non tiña dúbida se montar neumáticos de seco ou de mollado, non? No, a tarde montámoslos de seco. Hoxe sí. E agora? De mollado. Bueno, María, dúdas poucas, non? A mí xa sabedes que me gusta correr mollado, así que... Bueno, como credes que vai ser a cousa? Porque haberá a presencia da chuvia que se espera de novo, seguramente a partir da segunda manga que volva a chover un poquinho incluso máis que o que fixo agora pola mañá, vai complicar a subida, vai facer que sea, pues, ir con un poquinho máis de tento, non? Sí, a verdade é que é unha subida moi bonita, é moi rápida e sobre todo ten bastantes zonas que resbalan, bastantes curvas, entón creo que vai haber que ter bastante cuidado con eso. Como vemos estes movimentos que está vendo? Temos o Midget con Rubén Blanco, temos o Porsche con Carballo, miramos a Jorge con un R5, como mirades eses cambios? Hai ganas, non, de carreiras? Sí, hai ganas. É a primeira, sí que hai ganas. Por certo, vamos a liberarte porque vai empezar o briefing. Sí. Xa nos contarás logo do Rally Sprint de Silleda, que sei que estás ti por ali enredando un pouco. No, como de Silleda? Perdón, de Ourense. De Ramirán, sí. Sí, faémoslo nós, sí. Bueno, pues falaremos logo. Ahora, para o briefing, ahora as instruccións últimas. Gracias por acompañarnos. Gracias a vos sempre. Gracias. Bueno, pues unha intervención rápida, porque ahora temos efectivamente o briefing. Mira, temos por aquí a Jano, que é o máximo responsable da escudería Ourense, un organizador dun rally tan grande, tan importante como é o Rally de Ourense, que fai labores de dirección de carrera aquí na 11ª subida de Taboada. Xa foi director de carreira o ano pasado e agora está, pues bueno, dándolle esas instruccións de última hora, eses comentarios, esas datos que hai que ter en conta. E a verdad que podemos estar aquí, pues, desde logo sendo testemunhas, pues, dun momento tamén importante das carreiras, dun momento onde, bueno, pues non solamente as carreiras non só consisten en estar dentro dun coche e salir de correr. As carreiras tamén hai moito traballo de preparación para organizadores, para pilotos, para asistencias, para todo o mundo que está, tamén para nós. Mira, moitos me preguntabades a través do WhatsApp ou as redes sociais, non vai haber directo, non hai unha conexión xa previa. Sí, es que estamos vivindo agora mesmo. Comenzamos con certo retraso porque aquí as verificacións alongáronse un pouquiño demais. Tivemos que deixar un pouquiño máis de tempo que as verificacións prolongasen ou continuasen e finalizasen con normalidade. En líneas xerais, non sei se imos ter ocasión de poder falar con algún responsable das verificacións, pero en líneas xerais creo que todo moi correcto, todo no seu sitio, moita conciencia de que as cousas hai que facelas ben, que hai que ter os baquets, hai que ter a extinción, hai que ter todos os elementos de seguridade sin caducar. Entendemos perfectamente, eu entendo perfectamente cando un piloto di que si onte estaba ben, caduca hoxe, xa hai que está mal o baquet. Non, sabemos que non é así, pero son instruccións, son normativas, regulamentos que veñen incluso de estamentos moi superiores aos da Federación Galega de Automobilismo, proveñen desde a propia FIA. E hai que adaptarse a elas, porque se decidimos seguir por esta normativa, pois hai que seguirla hasta o final. É verdade que ao final todo repercute nisto e todo pode supoñer un problema, evidentemente. Bueno, desde logo que estemos falando de que existira normalidade, de que todo estuvera moi ben correcto, todo estuvera ben no seu sitio. Bueno, fala moi ben dos pilotos, dos equipos que participan no Galego de Montaña, que participan neste campeonato que se vai poñer en marcha xa en breve. En canto este señor Jano Fraga, como digo, director de carreira, remate con este briefing, pois van ter un tempiño para meter os coches na asistencia, poder eses últimos arreglos de último momento. Eu creo que xa non hai dúdas, ninguén ten dúdas respecto á monta de neumáticos. Falábamos ahora brevemente con Antonio Mosquera e con María Valde, pero bueno, en xeral a xente ten claro que a chuvia, o mollado vai estar de xeito permanente, vai ser un factor permanente durante a subida. Igual o domingo conseguimos que, ou consigue a climatoloxía parar un poquinho, amainar un poquinho e ter unhas condicións un pouco mellores, pero hoxe, dende logo, as condicións son de mollado. A monta de neumáticos creo que prácticamente non plantea dúdas para case ninguén.
e as dúas, coche a parque cerrado, e as tres, coches a presaída para, sabedes que as asistencias nesta subida pois teña a característica de que están a meta, están ubicadas na meta, de xeito que se agrupan os coches, baixan neutralizados e chegan hasta a liña de saída. Bueno, un poquinho máis alá, dan a volta na xeral e colócanse xa ordeados para tomar saída. Non hai, creo que non hai calentadores de ruedas, o cual, bueno, pues é un punto de preocupación para os pilotos, porque esta saída, esta subida ten uns primeiros metros en baixada, neumáticos fríos, baixada, chuvia, bueno, pois igual pode causar algún tipo de problema, e o que hai que ir é con un pouco máis de atento, sabendo que esta circunstancia afecta a todo o mundo. Ao fin e ao cabo, non hai ninguén que se beneficie desta circunstancia. Ao contrario, máis ben perxudica a todos por igual, co cual a cautela que se pode ou debe tomarse para asumir eses primeiros metros, bueno, pois vai ser común a todos os participantes. A partir deses primeiros metros de baixada, comeza unha subida moi rápida, con algunhas zonas esvaradizas, efectivamente, ten algunha zona de curvas interesante. Por certo, que este ano a escudería Taboada traballou moi duro, xa desde fai moito tempo íbanos mandando as fotografías co compromiso do Concello de Taboada, talando árbores, preparando, limpando matos, preparando unha zona e unha estructura desde onde vamos poder amosarvos unha cantidade de metros de xeito continuado, trazando, seguindo a cada un dos participantes, que eu creo que vai ser espectacular. E se temos a sorte de que a climatoloxía non se complica un poquinho máis e isto manténnos a cobertura a bo nivel, porque sabedes que xogamos con esa dificultade en Taboada, unha población que ten pois iso, estamos nun dos recunchiños de Galicia respecto ás coberturas de telefonía. Bueno, pois se conseguimos que esa conectividade mantéñase firme para todos, ou para nós, pois nese caso poderemos ofreceros, como dicía, esa zona de curvas desde unha plataforma que voa sobre a vaguada onde está situada, fora do trazado, e vades a poder ser testemunhas dunhas boas curvas e unha zoa de espectáculo moi boa. Por certo que tamén para os espectadores que decidades vir hasta Taboada, a organización preparou tamén accesos. Podes entrar no Sportity, a clave é Taboada 24. Se non tedes Sportity, eu creo que é o momento de que baixedes a aplicación, buscades na tenda de aplicacións da vosso móvil, sea Android ou Apple ou que seña, buscades Sportity, descargades a aplicación, ese logotipo morado cunha S, e metedes a clave Taboada 24. E ali poderedes ver unha guía do espectador onde están marcados os accesos ao tramo. E isto que quere dicir? Pois que é unha carreteira que tiña moi pouquiños accesos, prácticamente por meta ou por saída, desbrozaron monte, fixeron pistas de acceso para a pé poder chegar hasta o tramo. Incluso miramos algún talude que rebaixaron de xeito que quedaron feitos uns escalóns para poder situarse en zonas altas ben ubicados, e iso agradecese moito porque vai facilitar que os espectadores estén ben situados, que as condicións de seguridade desde o punto de vista do espectador sea correcta, e iso, pois nada, pois un punto de felicitación á escudería Taboada co señor Seijo. Unha proba, Seijo a cabeza, decía José Seijo, que, bueno, piloto de rallies que o ano pasado xa estaba enredando ca subida, e que este ano deu un paso adiante, asumiu a dirección da escudería, acompañado como vicepresidenta por Cristina Sánchez, que estará por aquí en todo o briefing, que falamos onte a noite con ela, contábanos que todo estaba, bueno, ben listo para poder disfrutar, como dicía, desta primeira cita, destes 3 km 700 metros. Unha proba que se pode realizar, se pode levar adiante por estos, non sei se por aquí ou por aquí. Tedes aquí os patrocinadores da proba. Estas son as empresas, institucións que apoian esta cita e que fan posible. E así que, pois, hai que de algún xeito tamén recoñecer ese esforzo, recoñecer a súa aposta polo automobilismo galego de montaña. Un automobilismo que ten un calendario que se repite en canto ás probas, igual que o ano pasado, un calendario xa estable por fin, unha inscripción que de entrada os 59 inscritos, casi 60 inscritos desta cita falan de que hai interés. Vemos novas incorporacións, unidades que se incorporan novas á competición, hai cambios de montura, e iso, dende logo, fala da fortaleza, fala do bo camiño que está tomando a montaña galega. Imos ver se conseguimos traernos a alguén máis por aquí, a ver se podemos ir vendo se Lidia dende produción nos pode ir achegando algún protagonista nesta cita.
E como vedes, bueno, ainda recibindo os últimos datos, briefing ao que acudiron non solo xente vos por aí ao fondo, está Jano co micro, tamén vemos pues, xente do cronometraje, algún compañero de prensa, vendo e solventando esas dúbidas que se poden ter a última hora, que son importantes porque hai que cumplir unha regulamentación, hai que cumplir unhas circunstancias perfectas. Vamos a ver se achegasenos un dos convidados. Mira, temos por aquí a Joao Vázquez. Vente por aquí, amigo. Joao Vázquez, que nos visita dende Portugal, que se chega dende Portugal, dende Montalegre. Sí, de Montalegre, da terra da neve. Terra da neve, dicías que ali estaba chovendo e nevando e aquí viñas e tamén te tomabas co mesmo. Sí, aquí só ainda non vino bardo, o resto está igual. Bueno, como te planteas esta tempada dentro do Campeonato Galego de Montaña? Este ano vou fazer o campeonato todo, fazer apresentação do Mundial Rallycross Montalegre, venho fazer publicidade ao Mundial Rallycross em todas as provas e estarei em todas. Bueno, de logo é unha boa nova poder contar contigo e poder disfrutar da conducción. Como afrontas esta prova? Porque a temos enmollado, a temos con condicións complicadas. O ano pasado me ha corrido bem, já ficado em segundo, pero este ano há coches de outro tipo, muito aparatosos e nós vamos tentar fazer o melhor e o único que queremos é levar o coche inteiro das carreiras todas. Não vimos para correr, pero não vimos para ganhar nada, vimos é para desfrutar e representar o Mundial Rallycross Montalegre. A verdade é que con traseira estas condicións de chuvia de deslizantes non son as máis ideales. Sí, non é ideal para o coche de tração traseira, pero hoxe é malo, outro día será bom. Bueno, nos encantados de verte, como dicía, ao longo de todas as provas do Campeonato Galego de Montaña. Mira, facendo ese traballo de exposición do Mundial de Rallycross de Montalegre, que este ano volve a ser un pouco máis de motor clásico, bueno, despois deste paso ao lado que fixo a FIA con respectos eléctricos, volve un pouco a espectacularidade, non? Sim, acho que o carro elétrico do Mundial Rallycross é um carro muito mais rápido. O único mal que tem o elétrico é que não faz barulho e a única coisa que os aficionados como eu não gostam de ouvir. Pero o Mundial em Montalegre vai ter os carros que corriam antes. A gasolina vai ter os mesmos, pero vai ter os elétricos, que é uma forma de promover o Mundial Rally. Que por onde vamos a acabar ir meténdonos todos. Por desgracia, eu creo que o mundo vai por aí. Sim, vai para os elétricos e há que cambiar, nos custa cambiar, pero acho que vai ter que ser por aí. Bueno, pois, Joao, moita sorte na subida, vémonos nas diferentes localizacións do campeonato e mirarémonos no Mundial de Rallycross en Montalegre. Vale, estão todos convidados para participar no Mundial Rallycross en Montalegre. Obrigado. Chao. Bueno, ímos con máis protagonistas. Mira, temos a Alex Lastra e Miguel Gavino da Escudería Pontenova, organizadores doutra das citas de montaña a quen queres, pues, bueno, agradecerlles que nos acompañen neste momento. Sí, hai que botar unha mão ás pruebas que necesitan, e sobre todo esta subida a Taboada, que somos da mesma provincia, está aquí cerca de nós, nada, axudarse uns aos outros. Lugo, que é unha terra de montaña, pero unha terra onde, bueno, pues, custa tamén, me refiro a canto esforzo para preparar ben unha subida, custa moito os recursos, a xente, non é sinxelo. Non é fácil, cada vez é máis complicado, porque conseguir o diñeiro para cubrir todo o presupuesto é complicado, aunque hai as axudas públicas que é a gran parte do presupuesto van con elas, e os negocios da zona tamén, todos os requisitos cada vez hai máis, pero mentre haxa ganas e cartos, pois hai que seguir facendo. Oye, cal é a vosa función dentro da subida? A ver, agora os últimos anos pillamos a organización da subida a Pontenova, que a xente que empezou a organizala pois encontrábase cansada. Empezar unha prueba pois ao final é difícil, é máis o que falamos, tanto as axudas económicas para encontralas é difícil, e despois recursos humanos, que non encontra xente que che queira ao mellor botar unha mão fácil ou que sepa, mas que queira ao mellor que sepa desempeñar un papel dentro dunha prueba e tal.
decidímonos gustábanos o tema do motor, decidímonos a seguir adiante con ela, nada, organizamos a subida, dentro do que é aqueles días, pois director de carreira, seguridade, de todo. O que toca. Sí. A verdade que apuntaba moi ben que un dos factores máis complicados, e mellor incluso máis que o propio presupuestario, é atopar o factor humano, atopar as persoas que saiban un poquinho de carreiras e que axuden, que boten unha man, verdad? Sí, nosotros temos bastante suerte no tema de comisarios de ruta, ao final, para ese día, sí que temos bastante xente que nos axuda, que está dispuesta e intenta facelo o mellor posible, pois eso, botamos mao de outras escuderías, e entonces así vas cumplindo os puestos que son necesarios. Bueno, eu falaba fai pouquinho con un organizador de rallies galego, dicíame que antes ibas ao bar do pueblo, estabas ali e falaba, vamos a fazer un rally nos meses, e a xente xa casi espontaneamente colaboraba, se apuntaba, e que agora cada vez máis hai que recurrir a equipos de xente que ven desplazados de outras zonas. Sí, cada vez fai menos compromiso, porque ao final isto ten tamén a súa responsabilidade, o seu esforzo, tens que estar comprometido, e ao final, pois, quizás, bueno, en general, pois, non nos comprometemos, pois, preferimos estar de espectadores, mirando desde o bar, que non estar implicados. Hai que fazer un chamamento xa aos espectadores que nos están vendo, que son auténticos aficionados da montaña, que dicirles, rapazes e rapazas, se queremos que isto siga adiante, hai que dar ese pasiño e sair pois da comodidade da casa, no streaming neste caso, ou da tranquilidade, entre comillas, da cuneta, e hai que meterse a correr un poquinho, verdad? Sí, isto é como a festa no pueblo. Se queres que aquele fin de semana haxa festa, hai alguén que ten que pringar e facela, é isto mismo. E pois eu para min está ben levares ao pueblo de onde eres unha prueba deste tipo, que ao final, pois no noso caso, a Ponte Nova, pois posa Ponte Nova no mapa de Galicia. Alguén ten que mollarse e axudar. No tema de pilotos, pois o mismo, xente da zona tamén chamalos a que axuden a aumentar as listas de inscritos e participar e vir un fin de semana a pasalo ben, tanto aquí como a Taboada ou a Ponte Nova ou a calquera prueba que haxa no territorio aquí en Galicia, que, bueno, son moitas, vaya, onde podemos ir disfrutar. Este ano un calendario moi estable, repítese o mesmo que ano pasado, as 7 probas, iso fala de que hai xa por fin unha certa tranquilidade dentro da montaña galega que nos vai permitir seguir traballando para escalar, verdad? Sí, eso para os pilotos creo que é bon, que haxa unhas pruebas estables para poder programar o principios de temporada ao ano, para facer un campeonato completo. Sempre van cambiando, igual pues, hai algunha subida que se cae, pero ao final pues, sempre están aí unhas de sempre, van cambiando algunha, pero ahora pues, creo que está un campeonato bastante bonito. Bueno, pues nos desexando vivir en breves, nada, quedan unha hora, prácticamente unha hora e pico para que arranque a primeira das mangas, a de adestramentos de sábado, e logo sacas carreras oficiais e empezar a disfrutar da emoción e da adrenalina da montaña, porque ao final é unha especialidade do que fala de velocidade. Sí, nun rally ao final, pois, eu que sei, un día como hoxe que está o tempo un pouco malo, ou un pouco non malo, pois pode salir a conservar ou a ver o que pode pasar, pero aquí un mínimo error ou salires a especular, eu penso que pode che cargar a carreira completa logo, é máis como, sei, Fórmula 1, hai que dalo todo nesa manga que sales, eses 3, 4 ou 5 kilómetros, facelo o mellor posible, e baste un pouco pasado nunha curva ou que sea, posiblemente vaya todo o traballo de fin de semana tomar por saco. Aquí dende logo hai que, dende a primeira oficial, hai que estar moi desperto, porque 5 segundos, que mellor nun rally é unha tontería, unha distancia que te permite atacar en calquera tramo, bueno, onde te atopas cómodo de poder recortar esa distancia, aquí 5 segundos poden ser distancias insalvables. Sí, porque é un recorrido comparado con un tramo de rally é moi pequeno, e os segundos é unha distancia enorme. Bueno, pues gracias por acompañarnos, os amigos da Escudería Ponte Nova. Sorte para vos tamén nesta proba
en Abosa, que tamén se queda pouquiño para que chegue, e nada, agardamos disfrutar, como dicía, do primeira das probas do Campeonato Galego de Montaña. Graciñas. Gracias a vosotros. Graciñas, como digo, máis coñecidos, máis amigos da montaña. Neste caso, mira, os amigos da Pontenova, que son unha das citas que poderemos vivir a través da canle da Federación Galega de Automobilismo. Tivemos, bueno, pues unha pequena representación de quenes están implicados nesta subida, de quenes están, bueno, pues metidos nesta guerra. Era o momento de aproveitar, cando estaban aquí co briefing. Agora están centradísimos nos seus coches, pensando xa nas últimos momentos. E como dicía, a partir das 3, a partir das 15 horas, tedes programada por ali, na canle da Federación Galega de Automobilismo, tedes programada unha conexión. Creo que por la convocatoria que temos de 15 horas, parque de presaída, hai que darlle un poquinho de tempo a que baixen os coches, se preparen e se arme a cola de saída. Sabes que saen en orde inversa a de inscripción, a de lista de inscritos. Bueno, pues dádenos un tempiño, dádenos hasta as 3:05, 3:10, seguramente estemos en condicións de poder xa comezar a disfrutar ca saída do primeiro dos participantes na primeira manga de adestramentos nesta proba do Campeonato Galego de Montaña, a 11ª subida a Taboada. Ata entón.